No es una familia desestructurada, un chico que tiene que vivir la vida y que no tiene quien mire por él. Sí tenía quien mirara por él. Non é necesario para nada. Drogas desinhibidoras, efecto desinhibidor do alcohol. Neste caso, a droga principal é a súa personalidade. No se concibe que alguien vaya con un arma de guerra, porque no era una pistola normal, era un arma de guerra. Es que yo creo que es el crimen que no tuvo que ocurrir nunca. Diz, mame, mataron a Dani. El pensar de que un tiro atraviesa el corazón y lo destroza y le sale por la espalda, pues fulminado. Pero que fai? Coidado! Aviso a todas as unidades. Altercado na praia de Arealonga. Extremen as precaucións. Pois a chamada recibímola sobre as 5:45 ou 5:30 da mañá. Foi cando entrou un aviso de que na praia de Arealonga se habían producido uns disparos. A H20 para Z23. Pois fomos tomando xa precaucións debido á situación, porque estaban comunicando que posiblemente tuvera unha arma, que era certo que había disparado. Levamos medios de protección individual, chalecos antibalas e bueno, xa vas interiorizando un pouquiño como podes afrontar esa situación de risco si se che presenta. Collimos o vehículo policial e dirixímonos hacia o lugar todo o rápido que pudemos. E xa de camiño confírmanos que había unha persona ferida e que había outra persona que había sido tamén, había recibido disparos. A descripción do autor era, recordo que era un varón. Varón corpulento cun bolso bandoleira. Recorden que vai armado. Xa realizou varios disparos. Extremen as precaucións. Tampouco vas pensando en outra cousa. Vas intentando chegar o máis rápido posible para intentar localizar e intentar deter a esa persona. Cando xa o vimos, ca descripción e ca súa actitude, xa tiñamos a certeza, unha gran certeza de que podía tratarse del. E baixamos coa arma na mau e diriximos contra el apuntando en todo momento. As mans que levaba ocultas detrás dunha bandoleira que levaba colgando na parte de diante. Eso a nós xa é pa nós é un perigo e aparte por a situación onde podía levar a arma é de moi fácil extracción. Estuvemos dándolle ordes de que se detuvera, de que nos enseñara as mans. Non facía caso ningún, ni nos miraba, quería andar seguindo o seu camiño. E encarámolo en ángulos distintos para que el por lo menos non nos tivera a vista os dous ao mismo tempo. No momento que xa estamos á súa altura, a un metro tal, ese home intenta meter a mao na bandolera que levaba. Vimos que había un revólver de gran tamaño dentro dela. Tensión, tensión. Eso é máis que medo. Pensas que sí, que lle había disparado a unha persona, que lle disparou a outra, non lle deu. Pois sí. Dices, pois xogámonola. Bueno, el crimen de Arealonga se extendió por todo Vigo rapidísimamente. No es un crimen que ocurra en una casa, en el ámbito privado, no, ocurre en público y en una noche que es la noche de las hogueras de San Juan, una noche además que es una noche buena y en un sitio Muy familiar. Es una playa ya desde tiempos de mis bisabuelos e tatarabuelos, ya iban ahí a esa playa. Van las familias con sus niños pequeños, una playa muy tranquila, muy llana, no es nada peligrosa y no se conocen casos así de problemas en esa playa. El día de los hechos estuvo la policía local hasta las 5 de la mañana. Lo que pasa es que los hechos ocurrieron un poquito más tarde, ya se habían marchado, pero nunca hubo problemas en San Juan. La noche de San Juan, yo creo que como todo, pues se hacen un poco las hogueras, bajan los grupos, se ven también, puede haber incluso hasta fuegos, o sea, es una noche de fiestas, la noche del solsticio de verano, que se celebra en toda Galicia, pues en Chapela también y en Vigo. O Fun era o que organizaba, era o responsable, dicir, da fogata de San Juan. Entonces hasta que non se terminou a fogata, é dicir, normalmente ningún ano dos anos que fixen a fogata, hasta que non se terminaba, dicir, marchaba a último resto da xente, porque sempre se me acoplaban parexas ou chavales na playa, e facían pequenas cacharelas, e claro, dábanos ás 5 ou 6 da mañán, como esa noite. Eu primeiramente tuve un bar alí na playa, despois tuve un segundo, aínda ese ano coincidiu que estaban os dous abertos, e Luna, tanto Luna como o chaval eran os dous clientes habituales. Pois Dani era un chaval normal, un chaval de 20 e poucos anos, un chaval de hoxe en día, de súas cervezas, non había ningún problema. El vivía aquí arriba, vivía a 100 metros de allí de la playa. Últimamente estábamos bastante unidos. Y bueno, sí, y se abría mucho últimamente, contaba muchas cosas, lo que quería hacer, lo que no quería hacer. Antes de venir pa aquí estuve viviendo en Teis, también de alquiler, y con su novia, con la pareja que tenía. Yo iba allí a visitarlos ou a llevarles algo ou así, y sempre tuvimos moi bo contacto. Como todos los jóvenes, les encanta la libertad. La moto que tenía, una moto de 600, le daba libertad, o sea, todas las concentraciones de moteros en San Senso, en los Papá Noeles, ahí siempre estaba él. Le encantaba ir de motos por aí, todo eso. Sí, bueno, cos amigos a tomar algo y bueno, cumplía o trabajo y luego. Siempre fue una persona con mucha actividad, o sea, le gustaba moverse, y en los últimos años ya había sentado definitivo la cabeza y estaba progresando. Daniel estaba en el rollo de pescado, de carga y descarga. Trabajaba él y el hermano. Es más, lo metió él al hermano a trabajar. Era moi responsable. Dani es un chaval que todo el mundo lo define, bueno, como un chico, sobre todo el chico de la sonrisa. La personalidad de Daniel es que era una persona noble, o sea, al que necesitara ayudarle, él le ayudaba. Por eso tenía tantos amigos. O sea, si hay algo que destacar, era trabajador y con muchos amigos. Pues un chaval, yo diría, muy normal, porque es como deberían ser todos muy normales, pero se encontró a un energúmeno y a un pistolero. Y ese último día, pues sí, estuvo cenando ahí con nosotros, conmigo, y nos reímos mucho, hicieron bromas con mi teléfono a otro amigo e tal, que ao final quedaba en Chapela porque era máis cerca e non cogía el coche, y entonces que yo le dije, bueno, pues sí, mejor. Entonces me llamaron para que volviera fuera con ellos, pero como estaba muy cansada, pues le dije que a lo mejor no iba, hasta que me enteré de que lo que había pasado. Esa noche vio que había una persona orinando sobre unas chicas que estaban dormidas en la playa. Le llamó la atención y sin mediar palabra, pues le disparó. Ningún crimen tiene por qué tener lugar. Pero este es un crimen, es el crimen del absurdo. Non existe ningún detonante que poda explicar o suceso. Esa tarde Luna yo creo que entró en todos os locales, entrou en todos. El no era habitual que se quedara en un sitio concreto. El, donde había movimiento, alá iba. A chavalada que é a última que queda xa marchara. Eu sempre quedaba hasta cerrar a playa de alguna forma. Na playa xa non quedaba nada, estaba todo apagado, os locales estaban todos pechados. E cando eu marchén, pois quedaba un grupo que serían 14, 15 chavales, entre eles quedaba o famoso Luna. Resulta que acudiu a esa celebración, a esa festividade, portando un arma. Descoñecemos si a súa intención era xa levala para usala ou simplemente levala sin máis. Pero o certo é que a levaba. Claro, a la hora que era, Luna, yo sabiendo como bebía, porque aparte normalmente bebía bastante cerveza, tiña que ir moi mamao, moi mamao. Él está en unas escaleras que bajan hacia la playa, que no es muy grande, y cuando está en esas escaleras no tiene mejor idea, bueno, pues decide hacer pis. Entonces hace pis hacia abajo. Bueno, parece ser que había xente na praia e polo tanto foi a chamarlle a atención Dani. Le reprocha, le dice: "Oye, ¿qué haces? Que estás mojando a la gente que hay abajo". Sin mediar palabra, a cañón tocante, recibiu un tiro no corazón. Xente, había moita confusión, porque había moita xente, porque, bueno, son sucesos que se producen en fraccións de segundos, e, por lo tanto, non se sabía moi ben o que sucedera, non? En este caso, él llevaba la pistola, tiró de la pistola para afuera y yo creo que ellos incluso cuando los encañonó, parece ser que no se hicieron a la idea, pensaron que podía ser de fogueo y fue cuando le pegó el tiro. O ruido do disparo foi confundido pois con un petardo ou incluso non advertido por algún deles. O que si viron foi caer a Dani. Y un chico que conoce a Dani se acerca para ayudarle. Y cuando se acerca para ayudarle, mira a Luna y ve que Luna le apunta con la pistola. Y entonces, claro, el chico echa a correr, pero el chico corre y Luna le dispara por la espalda. Los testigos, y luego queda comprobado, que es lo que queda comprobado durante el juicio, como él se había bajado los pantalones para hacer pis, no le había dado tiempo a abrocharse el cinturón. Entonces, cuando él dispara y falla el primer disparo contra el chico que corrió a auxiliar a Dani, él echa a correr y claro, se le caen los pantalones, entre que coges los pantalones y tal, ya no aciertas y se le escapa. Posteriormente, o asesino simplemente marchou andando tranquilamente. Varón corpulento cun bolso bandoleira. Recorden que vai armado. Xa realizou varios disparos. Extremen as precaucións. Y yo, de este crimen, que así como es el crimen que no debió cometer, porque es, no sé, un delincuente que por una tontería saca de pistola y mata, es un pistolero, también sí saca lo mejor del ser humano. Porque para mí el que es un gran héroe es el chico que lo sigue. Porque cuando ya se ha visto que ahí hay un tiroteo, que ha intentado, que ha matado a un chico, que mata a otro, hay un chico que se ve por dónde se marcha y se va detrás de él, para poder ir diciéndole a la policía dónde está. Ve por qué escalera sube, por qué corredoira se mete, hasta que llega a la calle principal. Y llega un momento que él está sentado, Luna, está sentado en un portal medio escondido, medio así, y en esto aparece un taxi. Claro, Luna para el taxi y este pobre chico dice: "¿Qué hago?" Eu marchén no coche, aínda non chegara á casa, eu vivo no Alto da Encarnación, estaríamos falando de 20 minutos, 25 minutos, non máis, xa vin baixar a policía pa baixo. Polo Tanto, é dicir, foi, non o collín eu de cheo pois, por minutos, de algunha forma, non? Íbamos a baixar hacia a baixada da playa e observamos na avenida principal a un individuo que coincidía en descripción e señas físicas, coincidía coas que estaban facilitando por emisora. Entonces ya ve las luces de un coche de policía, él está por detrás del asesino, les hace gestos diciendo que es este, y ojo que lleva la pistola. Polo que nos diriximos hacia él, momento que, gracias a tamén colaboración cidadá que había por alí, nos indicaron con xestos hacia esa persoa, coas nosas armas na man, cada un dirixímonos hacia él por diferentes lados. Vámonos aproximándonos a él, mentras en todo momento tendo, digamos, apuntándolle ca nosas armas e dicíndolle que mostrase as súas mans. Arriba las manos, las lleva así metidas como en tapadas y saben que lleva en la bandolera, ¿no? Entonces, él va a sacar la pistola para dispararles. Este señor intentou sacar a pistola para tamén bueno, pois, atentar contra eles. Momento que nos abalanzamos sobre él. Conseguimos con gran esforzo, porque é unha persona corpulenta, non en ningún momento foi colaboradora. Comprobamos que a bandoleira que levaba estaba aberta, vimos que había un revólver de gran tamaño dentro dela. Vimos que tiña munición, estaba preparada para disparar. Os policías botáronse enriba del e impediron que puidese facer o que pretendía facer e por lo tanto foi reducido e detido. Ya se comenta todo. Esto viene a ser un barrio y las noticias vuelan. O sea, ya todo el mundo sabía lo que había pasado. Yo creo que llega antes, casi de primeras horas de la mañana, empieza a llegar que hay un herido. Primero decían que un herido muy grave, cuando lo cierto es que Dani recibió un tiro en el corazón y ya falleció inmediatamente, vamos. De eso, que me llama mi hijo y me dice: "Mami, mataron a Dani". Y yo le digo: "¿Cómo que mataron a Dani?". Bueno, es que ya me quedé y ya colgué, bueno, no sé qué fue, ya apareció él en casa. Y fue cuando fuimos a contar a Álvaro. Y entonces, bueno, ya fui a comentárselo a mis padres, que para ellos era como su hijo. Me quedé, digo: "No puede ser, si estuvo conmigo ahí a la noche y tal". Me quedé así un poco, bueno, ya no sabía qué hacer. Y yo fui así como me enteré. El comportamiento de los que estaban allí fue ejemplar, o sea, intentaron taponar la herida. Pero no ha podido ser. A praia de Arealonga, en Redondela, recupera esta tarde a normalidade logo do tráxico suceso ocorrido esta madrugada cando un home matou dun disparo un mozo de 25 anos por recriminarlle que o ouriñara en público. Escuché tres disparos y cuando me di la vuelta había mucha gente corriendo, ya vi el cuerpo en el suelo y la gente ya empezó a hablar diciendo: "Le dispararon, tal, le dispararon", y ahí fue cuando nos acercamos y ya vimos que el chico estaba mal. Que aquel disparo pudo ir a cualquiera de todos los que estaban allí. Porque yo no creo que si uno ve a un señor, porque él era un señor, cualquiera le hubiera dicho: "Oye, apunta a otro lado". Pues eso fue lo único que hizo Dani. Y cualquiera que se lo hubiera dicho se hubiera llevado un tiro. Y un tiro que le encañonó, se lo apoyó en el pecho y disparó sin ningún problema. Esa es la salvajada de una situación que no debía haberse producido nunca. Tenía el respaldo de una pistola, entonces buscó la provocación y la reacción esperada. Cazó a mi hijo, pero pudo haber cazado a media docena más. Por favor, que la justicia empiece a hacer algo y que esa persona no salga de la cárcel, porque conforme mató a mi sobrino, pudo matar a más gente. Podía ser un brazo, un pie, ¿no? Podía ser. Pero no, directo ya al corazón, que no se pudo hacer nada. El pensar de que un tiro atraviesa el corazón y lo destroza y le sale por la espalda, pues es un poco duro. ¡La cara descubierta! ¡Que también mató a la cara descubierta! El viña, de momento viña calao, viña tranquilo. Si ben unha vez que chegamos á comisaría, pois esta persoa púxose violenta, empezou estado agresivo, empezou a patalear, empezou a soltar patadas, a insultarnos, chamarnos de todo, que nos tiña que haber matado alí naquel lugar. Intentou lesionarse, tirándose ao chao, dándose golpes coa cabeza no chao, hubo que agarrar del pa que estuvera quieto. A min concretamente non se me dirixiu, sí que é verdade que o meu compañeiro lle solicitou un cigarro e o meu compañeiro loxicamente díxolle que non, que despois do que acababa de facer o que menos merecía era un cigarro. Díxenlle, tú crees que te mereces un cigarro co que acabas de facer? Dixo, home, por o menos merecía medio, que solo lle deu a un, o outro non lle conseguiu dar. En realidade, matar a alguén pode ser algo puramente instrumental que non provoca unha alteración emocional que se acompañe de culpa, remordimento, etc., senón que algo simplemente que ou apetece facer, ou hai que facer, ou hai algún determinante contextual que fai aconsellable facer. Esa resposta negativa a darlle o cigarro, pois o que nos dá a ver a nós, o que nos é que en todo momento a noso xuízo, é que el sabía en todo momento o que había feito. Unha persona que xa che está pedindo un cigarro e che está dicindo que por o menos merece medio porque lle deu a un e o outro non, non é unha persoa que desconozca o que acababa de acontecer unha hora antes aproximadamente, senón que en todo momento era consciente de por que estaba aí e o que acababa de acontecer. Pois se te queda un corpo que quedas así dicindo, parece que lle dá igual todo, que esta persona non se pode falar con el porque non parece que non entende o que acaba de facer ou lle dá igual todo, sabes, quedas así medio conxelado coa resposta esa. Unha das características dos criminales do orden psicopático é a súa relativa incapacidade para facer diferenciacións en función da relación afectiva personal que poida ter coa víctima. Arealonga está en Chapela, que es una parroquia de Redondela, pero es justo en el punto donde se une con Vigo, en Teis. Las parroquias de Teis, que es Vigo, y la parroquia de Chapela de Redondela tienen mucha relación, como también, de hecho, el asesino es de Teis y la víctima, en este caso Dani, él era de Chapela, ¿no? Una persona con la que te cruzas con él aquí por la calle y que haga esas cosas, hombre, yo sé que ese chico que ya tuvo problemas, ya estuvo en la cárcel y eso, pero a ver, que no te lo esperas. Un individuo al que no conocía de nada. Yo soy de aquí y tampoco lo conocía. De hecho, no sé si mucha gente lo conocía porque de sus 40 años de vida, 20 los pasó en la cárcel. O sea, era un visitante asiduo de la cárcel. Cando encaramos o detemos, descoñecemos completamente a súa identidade. Non sabemos nin os seus antecedentes previos, Nin o seu nome, nin nada. Xa despois, unha vez que xa está en comisaría, sabes como se chama, xa empezas a falar con outros compañeiros, cóntanche, aparte de saber os seus datos concretos, xa empezas a indagar un pouquiño e sabes de que persona se trata. José Luis Luna es un histórico delincuente de Vigo. Cuando yo digo un histórico delincuente de Vigo, nos retrotraemos a los años 90. Pois era un vecino de Teis, cando el era adolescente, pois Vigo vivía unha terrible crise. Había moito paro. Mucho problema de droga, de no solo cocaína y hachís, está el caballo también por el medio. De por sí é unha zona moi machacada polo tema da droga, é dicir, é Chapela, aos últimos anos limpiouse moito, pero tamén houbo anos atrás que falleceu moitísima xente, é dicir, hai moita xente da miña generación, da miña quinta, que falleceron polo tema da droga. Pois moitas familias tiñan hasta tres ou catro irmáns enganchados á heroína. Entonces, dentro dese ambiente, pois creceu toda unha xeración de atracadores. E Luna Pereira estaba entre eles. ¿Qué hacen los toxicómanos? Robar para consumir. Esa era... Y cuando estás loco, te da igual lo que tengas que hacer para consumir, ¿no? Unha vez atracou unha gasolinera, outra vez formar parte de bandas. No les importaba disparar a la Guardia Civil o lo que sea, se jugaban la vida. Outra vez traballara para o príncipe da droga. Todo eso pois o meteu nunha espiral que era a espiral típica do atracador. Su último delito, antes del asesinato, claro, un asunto de narcotráfico. Pero no es que le pillen que se está esnifando o que fue a comprar una papelina, no. Lo pillan con un narco que es el Florencio Robas. Desde los 19, 20 años, él entra en prisión por delitos muy graves. No es ninguno de sangre, no hay delitos de sangre, pero sí son delitos graves. Luna Pereira, dentro de eso sí ha estado dentro del mundo y siempre, yo creo que siempre estuvo vinculado con el tema de la droga. En toda a carreira criminal teñen que confluir diversos factores, verdad? Ten que haber unha certa predisposición temperamental, personolóxica, para que certos factores ambientais poidan facer un certo efecto, non? Moitos individuos, se non estuveran afectados por eses factores ambientais, non desenvolverían carreiras delictivas e viceversa. Moitos individuos, frente a certas presións ambientais, se non tiveran certas características de persoalidade, tampouco desenvolverían carreiras delictivas. Luna Pereira sempre foi un pouco problemático, dicir, era un hombre moi pasado, con moito eu estou aquí, é dicir, é o clásico home, como che diría eu, que é prepotente, é dicir, el mellor que nadie e máis que nadie, é dicir, repartía leña a diestro e siniestro si facía falta, aunque despois a verdad non o facía. É evidente que se trata dunha carreira delictiva, cronificada, longa, con un estilo de vida marxinal que, todo indica, levou aparellada unha certa cronificación tamén de certos aspectos da súa personalidade. Dureza emocional, insensibilidade, falta de empatía, desinterés cruel polos sentimentos, polos dereitos, polos intereses alleos, preocupación pola satisfacción inmediata. Porque además hay un tema que yo quiero decir de José Luis Luna. Se hizo a sí mismo. Es decir, se hizo delincuente a sí mismo, a pesar de la familia que tenía. En su entorno siempre hablaban que habían intentado enderezar al chico, sus hermanos, su madre, la familia, Porque son una familia, es decir, no es una familia desestructurada, un chico que tiene que vivir la vida y que no tiene quien mire por él. Sí tenía quien mirara por él. Esa también es otra de las tragedias, ¿no?, de este caso. Eu coñezo por o entorno no que está o bar, que está ao lado dun centro de desintoxicación, chámalle o que queiras, o Cedro, e surgiu que ese home, como é o máis próximo ao bar, acabou caendo aquí. Faloume de todos os anos que había estado na cárcel, do que había feito previamente, pero bueno, falas dunha persoa que se supón que despois de estar tantos anos na cadea, pois vén un pouquiño amoldado, dixéramos. Su última condena, que había sido por narcotráfico, a él lo habían condenado, pero había conseguido, tenía un problema de drogadicción en aquel momento, en 2016, le evitan entrar en prisión a cambio de que se someta a un tratamiento y a no delinquir en los próximos 3 años. En ese caso, no tendría que cumplir la pena de prisión. El, xa digo, viña todos os días aquí a un centro de desintoxicación, o cal, pra min, foi neglicente neste caso. Eu vivo aquí ao lado e podo ver todos os días o que pasa a xente que vai aí e o motivo polo que van. E non hai control absoluto de nada. Y en un informe, el último informe que hacen los forenses de la Clínica Forense de Limelga en Vigo sobre él, descubren que está incumpliendo la condición que tenía para seguir en libertad, para no entrar en prisión, que era el estar a tratamiento y el no consumir. Non sei se no primeiro mes, no segundo, no terceiro, no quinto, pero eu penso que si, xa nas últimas veces consumía. Que seguía drogándose. Entonces debería estar en ese momento puntual en una prisión y sin embargo estaba en la calle. El 24 de junio se comete el asesinato. La víspera, la audiencia con sede en Vigo aborda el tema de este chico y entonces da traslado a las partes. Es decir, da traslado a su abogado, da traslado al Ministerio Fiscal para decir, mire, tenemos esto, este señor está incumpliendo. Y al día siguiente de tener esa reunión de que se aborda el tema, es cuando sucede el crimen. Y este hombre no tenía que estar en libertad aquel día. Xa digo, aquí gañouse a confianza de todo o mundo. Nunca tuvo problemas con nadie, nunca foi agresivo con nadie, nunca se comportou mal con nadie, nunca lle faltou o respeto a nadie, nunca o vin insultando a nadie, nunca o vin gritando, nin vociferando, no, nada, nada que ver. Todo o contrario, pero si co tempo foise encerrando ata que chegou ao punto ese de perder os papeles. Para que se deriven os efectos conductuais comportamentais de ese trastorno, non é necesario para nada ter factores coadyuvantes de tipo drogas desinhibidoras, efecto desinhibidor do alcohol, cannabinoides, alucinóxenos, absolutamente para nada. Eso non quita para que en certas circunstancias a inxesta de tóxicos poda acelerar os efectos desa droga principal. A droga principal é a súa personalidade. Cando estás nun ambiente que non é o correcto, cando a xente que te rodea non te favorece, cando non te apoian, cando te sintes solo, que eu creo que no caso de Luna era iso, que se sentía solo. Tenía las amistades que tenía, que podía tener, era siempre alguno del estilo de él, algún tipo de drogadicto, yonki o alguna persona que se le acoplaba un poco ahí, pero si no, no era un hombre que lo vieras con amistades o con gente sana, no, nunca lo vi. Sair dali, non ter a ninguén, eso foi o que o traumou. Un tío que lo que ha intentado es un asesinato consumado, otro asesinato en grado de tentativa porque se le cayeron los pantalones, sino también Alcanza al chico y luego a dos policías nacionales que saben quién es, que va armado, y luego la tenencia ilícita de armas, que <laughs> ese es otro tema, ¿no? La facilidad con que se consiguen las armas ilegales, porque no hay mercado legal de armas aquí. Capacidade de ter acceso ás armas está moi limitada en este país, non? Sin embargo, hai determinados ambientes donde sí que bueno, pois posible ter acceso a armas. Se trátase basicamente dos ambientes da delincuencia. Yo el mercado de armas lo comparo con el mercado de las drogas. Si tú no consumes nada y en tu entorno no consumes nada y un día quieres comprar cocaína, ¿qué haces? Pues lo tienes muy complicado. O vas a alguien que sepas que consume, o en algún bar donde se tome o eso, pero tú no vas por la calle diciendo: "Mire, ¿me podría decir quién me vende cocaína?" Pues no te lo van a... Es ridículo. Pues con las armas pasa lo mismo. Existe un mercado ilegal de armas, non só, como se pode pensar, para mercar armas, sino tamén que se alquilan, aluguer de armas que se alugan, bueno, pois para facer atracos ou cosas deste estilo. Yo recuerdo cuando alguna de estas bandas de Vigo se alquilaban armas. O sea, las armas que llevaban para atracar no es que fueran de ellos, es que las alquilaban para este atraco. É certo que as armas existen, están aí, é certo que son difíciles de conseguir, afortunadamente, pero que hai un mercado ilícito de armas é unha realidade, non? Hay muchas armas, muchísimas, más de las que pensamos, yo creo. Entonces, o que din os policías veteranos era que en canto os atracadores así máis profesionais saían da cadea, o primeiro que facían era conseguir un arma, como Luna. Él, en cuanto a la posesión de armas, ya tenía mucha experiencia. Si ya lo habían pillado en 4 ocasiones anteriores, es que ya lo tenían enmarcado. O sea, ya sabían de sobra quién era. Tiña importantes antecedentes penais, incluso antecedentes penais vivos por tenencia ilícita de armas. Entonces, conseguir un arma de guerra para él ha sido muy fácil. Esa misma tarde, porque eu esa mesma tarde si o vin a él na playa paseando polo paseo, vino pasar varias veces polo paseo, e houbo algún cliente meu que me dixo que sí, que levaba un arma encima e que a enseñara en algún dos locales, pero que todo o mundo pensaba que era un arma de fogueo, claro. Serían sobre as 9 da noite, 8 da noite, 9 da noite. Levaba nunha bandolera adiante, que era onde a levaba metida, sacouna da bandolera e púxoa na barra do mostrador. Distintas testemuñas que din que efectivamente estivo exhibindo ese arma en varias ocasións ao longo da noite. Hai xente que mirou e que marchou do bar porque, bueno, pois non se encontraba cómodo, efectivamente. Había allí un grupo, de alguna forma, hubo aí unha pequeña discusión entre es decir, el agresor y un grupo de chavales que estaban en el local. Aparentemente, parece ser que el agresor sacárono pa fora e o agresor xa marchaba. Dixéronlle, vaite, que é mellor que te vaias. Marchou. Non sei como lo conseguiría ou de qué manera, pero él seguramente se la enseñó no a una persona, se la enseñaría a 20, para que simplemente por fardar y para que lo vieran que andaba armado y que nadie podía con él. Porque él era de los que, si le decía, llamo a la policía, ah, que venga, él pasaba de todo. Bueno, a mí me pareció una persona pequeña, minúscula tanto física como mental, que necesitaba llevar un arma para aparentar ser más persona. O sea, necesitaba el apoyo de algo para considerarse más. Un instrumento de control, de dominio, e unha permanente posibilidade de exhibir como amenaza frente a outros. E mesmo dentro desta cultura das armas pode chegar a haber unha certa identificación. do propio ego, do propio eu, do propio sentimento de forza, de autoeficacia. Non é pouco sentirse reforzado polo feito de portar algo tan disuasorio como un arma. Una persona muy, muy cercana a él parece ser que comentó que había ciertas personas del lado de abaixo de Portugal que andaban detrás del por unha deuda. Eso foi o que se comentou. Aparentemente podía ser de droga. El tiña problemas, eso teño claro, porque el andaba con medo. Ao mellor, un dos motivos por que anduvera armado era ese. Despois, pois tería moitos fantasmas aí de preocupación, de que de algunha conta pendente, quer dicir, para defenderse. Claro, no mundo da marxinalidade, no mundo do tráfico de drogas, no mundo das bandas, do narcotráfico, etcétera, as armas, bueno, pois son meramente instrumentais para amenazar, para sancionar, para mesmo para autodefensa ou ataque según a situación. Este hombre estuvo paseándose con un pistolón por Vigo, por la zona de Teis, llegó a Chapela, llegó a todo esto. ¿Qué hace un señor que ha estado en prisión, que ha pasado la mitad de su vida en prisión por delitos graves, con semejante arma una noche de San Juan? Porque eu penso que os chavales non sabían ou non eran conscientes de que el levaba arma no bolsillo. Pois nadie parou a pensarse si iba armado ou non iba armado, porque o normal é que se hubieran armado chamaran a policía para que o desarmara, claro. En una playa tan tranquila y tan familiar, no se concibe que alguien vaya con un arma de guerra, porque no era una pistola normal, era un arma de guerra. Un Astra 357, que ademais estaba recamarada para unos cartuchos especiais, unos cartuchos Magnum, que teñen unha como característica que se trata de balas blindadas. A capacidade destructiva da munición é moi superior. Si la policía usa un casquillo 9 y algo, pues este era casi 10, o sea, una munición que atraviesa un chaleco. Y claro, a esa distancia, directo al corazón, pues fulminado. ¡Asesino! O sospeitoso de matar un mozo de 25 anos na noite de San Xoán en Chapela comparece arestora ante a xuíza de Redondela que instrúe o caso. O caso non tiña moita defensa, francamente, porque este home foi este feito se produciu na presencia de centos de persoas. Había testemuñas, bueno, variadas, hubo que limitar, porque había moita xente que ademais que quería declarar o que vira. Os peritos chegan á conclusión de que se trata dunha persoa que pode ser máis ou menos ben categorizada polo chamado trastorno disocial da personalidade. É a maneira na que na clasificación internacional das enfermedades mentais que usa a Organización Mundial da Saúde é a súa maneira de chamarlle ao que vulgarmente conocemos como psicópatas. A sentencia que di é que efectivamente Luna Pereira bebera, pero o que di é que esa non bebeu suficientemente como para que lle afectara de maneira trascendente nas súas capacidades tanto intelectivas como volitivas. Igual que a drogadicción que padecía, tampouco en aquel momento se pudo demostrar que estivera afectado ou que lle afectara as súas capacidades. ¿Qué pasa? Que aquella noche ni había consumido droga ni estaba tan borracho. Simplemente tenía una buena pistola y salió de casa dispuesto a disparar. Porque si no, no sales de casa. ¿Para qué llevas esa pistola? A la hora que era, eran las 6 de la cerca de las 5 y pico de la mañana, El das ahora tiña que estar moi, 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 con mucho alcohol encima. Eu sempre dixen que foi un momento malo, dicir, el debeu sacar a pistola e pa min, pa darlle o tiro a bocajarro como lle deu, debeuse disparar. Posesión de armas en reiteradas ocasiones, ninguna empatía, drogadicto, o sea, un mal bicho. Foi condenado a 24 anos polo asesinato con alevosía de Dani Beltrán. Foi condenado a unha pena de 10 anos por el asesinato intentado de Eduardo. Foi condenado a 5 anos polo homicidio intentado aos axentes da Policía Nacional e foi condenado a 2 anos de prisión pola tenencia ilícita de armas. Pero hay una cosa curiosa, y es de las pocas veces que yo como periodista de sucesos he visto, el presidente del tribunal eleva la condena que pedía el fiscal por el asesinato de Dani. Porque no pudo defenderse Dani, porque no tuvo posibilidad alguna de esquivar aquello, porque no había ningún atenuante para José Luis Luna. Y él ha recurrido, y todas las veces que lo ha recurrido siempre es que no sabe lo que hizo, siempre diciendo que, bueno, que lo de los policías no fue homicidio. Eu non teño culpa de nada, eu sou unha folla ao vento, eu sou un resultado do sistema, a culpa foi da pobreza, de meus pais, da falta de oportunidades educativas. A impactante frase que dixo, que reproduciron todos os xornalistas que estábamos no xuízo: entrei aos 19 anos na cadea, era unha máquina do mal e por eso estou aquí. O sea, él se considera una máquina del mal creada por el propio sistema. Por el propio sistema en el que desde los 19 años él entra en prisión por un atraco, por otro, se engancha, ya estaba enganchado, sigue enganchándose, porque él a las drogas no las deja nunca, empezó enseguida a delinquir y las cárceles no son lugares para educarlo. Eu entendo que iso non é máis que un último intento á desesperada de manipulación. De manipulación ao xurado, ás autoridades xudiciais ou mesmo de manipulación da súa imaxe, da imaxen que quede de el despois de todo esto. No, no asumió, no, él no ha asumido. Bueno, ocurre con casi todos los delincuentes, ¿eh? No conozco a ninguno que diga, sí, yo lo hice por esto, por esto y por esto. Son muy valientes, entre comillas, a la hora de disparar y de matar, pero a la hora de asumir responsabilidades ya no lo son tanto. La pena de prisión que le ha caído, con las reducciones, pues en 15 años saldrá a la calle. El padre y la madre decían, es que si en 5 años está fuera, hay otro chico que va a morir. No va a ser Dani el único. El sistema penitenciario igual debía de ser un poco más duro, muy blando para los temas graves que manejaba. No es una familia revanchista, no están... No, no, no. Ellos piden justicia, que menos. O sea, que menos vas a pedir que justicia. Pero ellos lo que temblaban y lo que pedían es que no vuelva a suceder. Ha hecho una declaración final pidiendo perdón o disculpas, pero bueno, no se le veía mucha empatía. Ese es el problema. El problema es que es un asesino, es una persona muy violenta. Y eso no se reeduca. No puedes tener espíritu de venganza. Tienes que confiar en la ley. E hai xustiza? Bueno, yo creo que sí hay justicia. Sé que Luna dio muchos disgustos a su familia desde el principio y que han intentado siempre, siempre, siempre ayudarlo. Tuvo una familia que hubiera podido hacer lo que hubiera querido, si hubiera querido hacer otra cosa. Eu penso que no caso de Luna é que dende o primeiro momento non se fixeron as cousas ben, porque esa persoa tiña que ter un seguimento por outra persoa que estivera continuamente vixiando o que estaba facendo. Destrozó no solo la familia de Dani, a todos sus amigos, a todos sus compañeros de instituto y a toda aquella gente que estaba con él en la playa aquella noche. ¿Y ahora qué? Pues nada, a ver qué pasa. Devolver non nos lo van a devolver. Aunque se quiera olvidar, siempre será el crimen de la hoguera de San Juan, de Arealonga. A xuíza decretou prisión para a nai da moza morta. É que eu mateino. Eu loca, totalmente loca. Non foi accidental, foi premeditado, estuvo planificado. A ciencia é a chave para entrar na mente do asasino. Boas noites. Na mente do asesino, o rapaz Daniel Beltrán morreu na mesma praia froito do disparo que recibiu no seu peito. Luna Pereira aproveitou a súa palabra última, ademais no xuízo, o seu dereito a facelo, para disculparse coa familia, pero tamén para culpar ao sistema penitenciario da morte de Daniel. Son o que son por culpa do sistema, fabrican máquinas do mal. Ese foi o seu último alegato. Tivo algo que ver o sistema penitenciario no acontecido esa noite en Chapela? Puido terse evitado de algún xeito? Algunha pregunta que xa temos realizado nesta mesma mesa, na mente do asesino en outras ocasións. Son reinsertables todos os presos e como se valoran a cada un deles para regresar de novo á sociedade despois do seu paso por prisión? Funciona o sistema especialmente cos delitos de sangue. Queremos compartir hoxe esa reflexión con José Luis Gutiérrez Aranguren, abogado. José Luis, benvido, boa noite. Boa noite. Está connosco tamén Luis Ferrer, psiquiatra. Hola Luis, benvido. Buenas noches. Tamén Alberto Fernández Liste, médico forense. Hola Alberto, Hola, benvido. moi boa noite. Está tamén connosco Mar Lorenzo, doutora en Pedagoxía, investigadora, foi asesora da UNED en Teixeiro, na cárcel de Teixeiro. Hola Mar. Hola. Benvida de novo. Imos comezar, Mar, por esa reflexión, se te parece, que facía o propio Luna Pereira. Son o que son por culpa do sistema, crean máquinas do mal, non teño perdón, nin o pido era a súa última palabra diante do xuiz. Ten algo de razón nese sentido, Mar, Luna Pereira? Non pode reducirse a propia política penitenciaria a reeducación e reinserción das persoas que cometen un delito. Tamén é unha misión da sociedade, polo tanto, si é culpable o sistema penitenciario, tamén o sería o sistema social, porque esta persona empezou a delinquir e ten unha carreira delictiva previa á súa entrada en prisión e, ademais, as medidas alternativas que se lle propoñen, neste caso, un tratamento de deshabituación de drogas, pois el non lle presta atención, é dicir, non se acolle a esa opción. E ninguén o controla tampouco, Alberto, porque neses análises forenses que se lle fixeron cada 6 meses, evidenciaron que seguía consumindo drogas pese a que era o compromiso establecido para non ter entrado esa última vez en prisión. Claro, habería que saber exactamente se estaba seguindo o tratamento e aínda así consumía ou se abandonou definitivamente, non? Está claro, especialmente ahora que xa pasou, sabemos que fallou, o sistema fallou, non? Porque se ti estableces un sistema de control, pois ten que controlar. Se realmente non estaba seguindo o tratamento ou non de forma axeitada e non se fixo nada, polo menos nesa parte fallou o sistema. José Luis, crea en máquinas do mal o sistema de reinserción, o sistema penitenciario? Digamos, acudindo ao porcentaxe de supostos éxitos, si é que realmente o son, de reinserción de criminais, 31%, de maneira que hai un 69% que supostamente se rescataría para a sociedade, realmente non reflexa a realidade. A maioría dos delincuentes condenados. digamos, son ocasionais, cometen un feito determinado nunhas circunstancias tamén determinadas, pero é difícil que volvan outra vez a delinquir se non concurren esas circunstancias. Polo contrario, hai unha pequena parte da poboación reclusa que, digamos, é reincidente e persistente na comisión dos delitos, de maneira que probablemente esta sexa a que conforma o número ou o porcentaxe de fracasos aparentes, non? Pero entendo de que é un fracaso, como ben decía a compañeira, da sociedade en sí mesma. Eu simplemente destacar a sociedade que non cree realmente na reinserción dos delincuentes e de feito se lexisla a base a golpe de telediario para endurecer as leyes penais. Logo falaremos tamén deso. Luis, un home, falando de José Luis Luna Pereira, con antecedentes por tenencia ilícita de armas, por tráfico de drogas, por roubo, incluso por fugarse da prisión. Bueno, un historial delictivo completo, por así decirlo. É comprensible a situación. Bueno, esto es una historia muy larga de delincuencia, ¿no? O sea, hay una repetición en el acto delictivo. Cuando hay una repetición siempre hay un síntoma. No, este hombre no fue su primer asesinato, pero no fue su primer tiroteo. Tiroteo con la Guardia Civil un montón de veces, era de pistola fácil, ¿no? Podemos, si quieres, entrar un poco en cuál es un poco el perfil que desde un punto de vista psicológico puede tener este individuo, ¿no? É un perfil particular o de Luna Pereira? Penso que non especialmente. No. É dicir, é bastante común dentro do grupo do que estábamos a falar antes, digamos, asociar xa de entrada por problemas probablemente dende a infancia, escolarización, familia, zona donde se reside. Eu teño a experiencia de moitos anos de turno de oficio ás costas nas que se veía, non teño datos porcentuais, pero había xente que estaba sempre, non? O que se chamaba carne de presidio, carne de cañón. Hai xente, eu coñecín algún aquí na cárcere da Coruña antes de que eu era Teixeiro, de que un individuo que levaba moitos anos, que era, digamos, o que chamaban <coughs> cabo de galería, que se encargaba de facer labouras de mediación entre o funcionariado e a poboación reclusa, en canto rematou a súa estadía na prisión, saliu, foi a un supermercado, roubou e dixo: acabo de sair da cárcere da Torre e quero volver a ela, de maneira que chamen a policía para que me deteñan e me ingresen en prisión. É duro, pero é así. É que hai unha parte que o cárcere de algunha maneira desocializa, non? Realmente se unha persoa está moito, moito, moito tempo dentro dunha prisión, pois pouco a pouco vai perdendo habilidades, certas habilidades sociais, e a súa capacidade de desenvolvemento nunha sociedade completa, normalizada. Pero hai un detalle que é esencial, non? Que é as ganas do preso de mellorar. Entonces, claro, hai moitos presos que sí queren reinsertarse e sí queren mellorar e sí queren poñer moito da súa parte, hai algúns que non. Os pais de Daniel Beltrán reflexionaban sobre o que estamos a falar xusto neste momento, eh? Sobre a reinserción, sobre Luna Pereira, sobre por qué estaba ou non na rúa, algo que aínda non entramos, os mecanismos de control, que non queremos entrar, pero entraremos. Esto decían os pais. Instituciones penitenciarias le había dado permiso, pensando en su buena voluntad de regenerarse. Cada vez que lo cogían, él sempre estaba drogado. Y ese hombre era, no podía estar en la calle. El sistema penitenciario igual debía de ser un poco más duro, muy blando para los temas graves que manejaba. Ese es el problema. El problema es que es un asesino, es una persona muy violenta. Y eso no se reeduca. El padre y la madre decían, es que si en 5 años está fuera, hay otro chico que va a morir. No va a ser Dani el único. Con las reducciones, pues en 15 años saldrá a la calle. No puedes tener espíritu de venganza. Tienes que confiar en la ley. Yo creo que sí hay justicia. Ese matiz entre lei e xustiza que escoitamos en non poucas ocasións neste programa, falando de lei e de xustiza, creo que quería falar José Luis. Sí, entendo de que o control é francamente difícil e é hipócrita, digamos, decir o contrario. Vaya por diante que son absolutamente crítico co sistema, pero non se lle pode botar sempre a culpa, digamos, ao que está enriba. Porque non hai posibilidade de control unha vez que unha persoa cumpre a súa condena. É dicir, hai un debate importante sobre esa cuestión, pero un pero cando señor se que conmuta, cumple... José Luis, como en este caso, o ingreso en prisión, sí, pero aí con un condicionante, quen controla ese aí parece que hai un fallo, digamos, dos organismos sí. Non penitenciarios nin xudiciais. Entendo de que hai, entendo non, é dicir, é así, hai unha obriga non só do interno de someterse ao tratamento, sino tamén do centro de asistencia de informar periódicamente de que si efectivamente se está asistindo, as, digamos, previsións que se establecen temporalmente por parte do centro, si está, digamos, levando o comportamento que se espera de el para cumplir a condición tal, e se non, revócase a orde. E despois hai outra cousa, aí falábase por parte do pai, creo que era do falecido, de, digamos, a benignidade do sistema cos delincuentes. Comparto, creo, contigo de que non é tal, é dicir, a prisión é unha situación francamente dura, non? Dentro da prisión hai grupos nos que hai que sobrevivir e, por tanto, digamos, hai esas actuacións de líder de macho alfa que, digamos, condicionan un comportamento en todo a duración, toda a duración da pena de prisión. Eu vexo varias cousas, eh? O tema da reinserción era o propio Luna Pereira quen o plantexaba, quen falaba de máquina do mal e quen botaba a responsabilidade sobre o sistema penitenciario, os seus continuos entradas e saídas de prisión. E logo os mecanismos de control evidentemente non, neste caso non eran dentro da cárcere, senón fora. Pero tampouco parece que foran un éxito. Luis. Bueno, yo es que el alegato de que la prisión es forma máquina de matar, a mí eso me suena más a una frase de su abogado que a la de Luna. Eso es arrojar al otro el discurso del amo, es decir, el de la ley con mayúscula, ¿no? Entonces, no, es que la ley no es capaz de controlarme, ¿no? Hay que tener en cuenta que este sujeto no era su primer ingreso en prisión. En los últimos 25 años había estado condenado en 6 ocasiones. Tenía antecedentes por atracos, tenencia ilícita de armas y un largo historial de detenciones en la cárcel. Era un criminal reincidente. Había estado en Érgate, había estado en Cedro. Es decir, la sociedad le había dado todas las posibilidades del mundo, ¿eh? De que disponemos. Entonces, yo insisto, sé que da un poco de repelús esto, ¿no? Pero hay algo en el ser humano que no es educable. Y esa pulsión está ahí, ¿no? El caso de este hombre... Entendo que estás dicindo que hai quen posúe, entre aspas, a semilla do mal, por así dicilo, e sí, non é posible... A semilla de mal o temos todos, pero hai algunos reinsertarse que ou reeducarse. Ese mal por moito esforzo que faga o sistema. Claro, porque la falla no está en el sistema, la falla puede estar en el sujeto. Y hay sujetos que tienen una falla, que tienen una falla ya en el programa. Si queréis vemos cuál fue la situación de este hombre. Este hombre, cuando comete el crimen, se pasea toda la tarde por el pueblo con una Magnum de 37, con la pistola de Harry el Sucio, enseñándola. Es decir, yo tengo un arma, pero yo soy mi arma. Por eso la va enseñando, ¿vale? Y también tiene unas connotaciones fálicas esto de sacar semejante pistolón, como de ponerse a orinar encima de las chicas, ¿no? Hay algo del orden de lo fálico, del saco el arma, meto el tiro, saco, meto. Ahí hay algo que señala alguna significación en este sujeto. Por tanto, su identificación imaginaria está totalmente fundida con la presencia de un arma. Todo su historial delictivo. Que se pregunta, non? Como alguén con ese historial, claro, como alguén Mar que está conmutando, por así decirlo, un ingreso en prisión por un compromiso persoal de non delinquir, cando fixo reiteradamente, a cambio dun programa que non está moi claro o seu éxito, pode, sen ningún control, ter un arma e pasearse dese xeito, non? Efectivamente, estamos falando de unha persona que ten estos antecedentes e que ten un arma, pero como moi ben decía José Luis, unha persoa que unha vez abandona a prisión cumpleu coa súa condena, de algunha forma xa cumpleu ca sociedade e, polo tanto, evidentemente, aí acaba, en ese sentido, bueno, pois, o necesario control, no? Que debería haber algún tipo de mecanismo, que debería haber algún tipo de mecanismo desde o punto de vista non tanto do control, pero sí tratamental, dende logo que sí, no? É dicir, bueno, porque estas persoas van a necesitar, bueno, pois todo tipo de axuda e de intervención para sair adiante. É que é un debate constante, pero efectivamente está aí o asunto de que un ten unha pena e no momento que acaba a pena pagou, que é o término que utilizan eles, xa pagou a súa débeda coa sociedade e polo tanto se acaba. É un conflicto constante porque efectivamente moitas veces acaba a pena pero non está completado o tratamento, por exemplo. Que pagar a pena implica estar en condicións de reinsertarse na sociedade por ter conmutada a pena, aínda que legalmente, evidentemente, é que a pena é así, é o Estado de Dereito, afortunadamente é así, pero implica eso, non necesariamente non? É que a pena computa de xeito temporal, non? Entonces, efectivamente, se somete a un tratamento pode ter certa reducción. En calquer caso, se chega ao máximo de tempo, aínda que non completara o tratamento, ou non o fixera porque non quixo, xa está, pagou a súa débeda. Aínda que saia exactamente igual que o primeiro día que entrou. Entonces, claro, avaliar a verdadeira progresión, a reinserción, a reeducación que se presume nun centro penitenciario desas persoas que van saír, non se fai e non hai unha forma boa de medila. E aínda que efectivamente estou de acordo en que hai xente que non é reinsertable, tamén son difíciles de saber que efectivamente non son reinsertables e sobre todo máis difícil é saber cando van a dar o paso a delitos maiores, non? Porque neste caso tiña moitos delitos xa no seu historial, pero ningún de homicidio ou similares, non? Entón, claro, saber cando un pasa de roubar a matar, claro, según a circunstancia, pois un pode dicir, claro, que está robando de forma moi agresiva con armas de fogo e calquer día vai matar a alguén, pero non sempre se pode saber. Claro. Llevaba 6 ingresos, ¿eh? 6 ingresos en prisión y siempre con armas y con tiroteos. No mató a ninguén porque no mató a ninguén. Claro. Pero sempre había tiroteos. O control previo ao asesinato, digamos, bueno, primeiro, é imposible por moitas razóns, non? Nadie vai escribindo un cartel dicindo que vai a cometer un acto desta natureza, pero, sobre todo, como decías ti, porque neste país as armas son algo extravagante. Si fora en Estados Unidos, probablemente faláramos de outra maneira. Pero máis razón, José Luis, para que alguén que tenga antecedentes sí, pero constantes que nese sentido, sí. telo controlado de algún xeito, non? Xa, pero o que quero dicir é, o mercado negro funciona, claro. Funcionará toda a vida e, por tanto, isto únicamente se surten a través dese mecanismo. O control posterior ao feito, ese enseñoramento de andar coa pistola lucindo e tal, me parece que é unha falta de control desa sociedade que moitas veces tanto se queixa, porque non é tan difícil chamar á Garda Civil e decir, oiga, hai un individuo que presume de haber matado e ademais anda enseñando pistola. De maneira que é un control ese moito máis doado co anterior. Sobre digamos, o alcance ou o que subxace baixo o alegato final, o dereito á última palabra. Penso que hai, digamos, dous mensaxes claros. Non sei se é, digamos, cuestión de recomendación do abogado, me parecería, digamos, pouco recomendable desde a miña perspectiva, non? Hai dous mensaxes. Un pietista entendo que está sometido a un tribunal do xurado, por lo menos os asesinatos non sei de cando é esta historia, pero si así son, e por tanto o que está dicindo, pido perdón á familia, non merezco perdón, sexan vos conmigo. E por outra parte, el ten que ser coñecedor de que, tendo todas as probas que apuntan na mesma dirección da autoría, e sabe que vai a retornar á prisión xa, digamos, va pasar prácticamente o resto da súa vida. Ten que chegar de gallito. O macho alfa que ten que, digamos, ter un control de certa parte da poboación reclusa, de cara a que sexa o héroe de que chegou alí e dixo o sistema non funciona. E despois, por suposto, no, tamén hai a connotación. Apostaría lo que quieras a que este sujeto en la cárcel ocupa un lugar jerárquico importante por el mero hecho de tener una magnum. Sí, pero é como na selva, eh? É dicir, o macho alfa ten que, digamos, demostrar que o é hasta que ven outro e o quita. Sí, pero na cárcel é fácil pero eso de que haya es algo estos relevos. Pero tiene algo de prestigio el estar por haberte cargado a alguien con una parabellum, es el doble del calibre del que lleva la policía. A ver, eu entendo Marti sentía que quería falar Alberto, eu solo, sí, houbo tribunal de xurado, e sí é reivindicativo en prisión, Luna Pereira, cos dereitos dos presos. É reivindicativo. É reivindicativo. Claro. Eu simplemente iba a dicir que o feito de que culpa a sociedade, independentemente de que algo que se faga de forma moi habitual, encaíxame perfectamente co perfil, non? É un perfil psicopático, asocial, e polo tanto evade todo tipo de responsabilidade que poida recaer sobre el e polo tanto, bueno, pois culpou á sociedade porque non pasou por alí a súa avoa, que podía ser culpa da súa avoa, non? Pero, quero dicir, del seguro que non. Coincido plenamente, non? Esa afirmación realmente o que denota é un locus de control externo, non? É dicir, atribuye o malo da súa conduta aos outros e polo tanto é incontrolable para el, por dicir, por moito que el queira, realmente xa foi o propio sistema penitenciario que o convirteu en malo, non? É dicir, unha persoa que acabou asasinando a outra, non? E que efectivamente responde perfectamente a este tipo de perfiles. Yo no asumo la responsabilidad como parte de sociedad de este sujeto. Este sujeto es responsable de su acto. Es responsable. No me puede proyectar la culpa en la sociedad. Esa parte que decía Mar ao principio da sociedade, non? Claro, en la que yo me incluyo. No, pero no, o sea, el responsable de tu acto eres tú, no la sociedad. Máxime un hombre que ha tenido todo tipo de facilidades de abordaje, de estar en diferentes asociaciones, de ofrecérsele tratamientos específicos que no ha seguido. Es una repetición constante en su historia. Yo no sé cómo se puede articular el control de este tipo de sujetos. Por lo tanto, yo entiendo que si te condenan a una pena, cumples tu pena y has saldado la deuda con la sociedad. Pero tiene que haber algo del orden de lo subjetivo en las juntas de tratamiento o en la propia prisión que pueda diagnosticar o identificar perfiles psicológicos como el de este sujeto y que aunque cumpla la condena por el delito, tendría que tener una supervisión o una obligatoriedad de tener que pasar una supervisión psicoterapéutica o simplemente de control. Lo que no puedes es sacar a este sujeto que nada más salir lo que va a hacer es hacerse con más armas, que es lo que ha hecho en 8 ocasiones. Pero que non hai medida. Eso que a legislación vixente non podes facelo. No se puede hacer, pues a lo mejor ese es el déficit. De todas formas, hai un problema aí dentro do que o propio centro penitenciario, que o comentábamos fora. Para que alguén poda ser curado, ten que ter confianza, ten que haber unha relación de confianza, de comunicación entre o curador e o curable. Dentro dunha prisión, o preso, digamos, a tendencia de ver a todo aquilo que é estamento penitenciario como enemigo. Por tanto, digamos, a confianza non existe e a posibilidade, digamos, de atención ou de salvación ou de superación da situación, penso que é francamente difícil. Pero hay muchos presos, corríjame si me equivoco, pero en mi experiencia en prisiones, que sí que se reinsertan, claro. Porque La mayoría. En las cárceles hay mucho voluntariado que hace un montón de cosas. Y hay gente que trabaja en la cárcel y que tiene un sueldo en la cárcel y que se forma en la cárcel y que hace la EGB y que, bueno, y esa gente se reinserta. Pero bueno, son gente que sí, que a lo mejor ahí la sociedad sí que tiene una responsabilidad en tanto que ese sujeto pues no ha tenido una serie de resortes o tiene unas carencias que se podían haber cubierto. Pero ese sujeto se reinserta y la pulsión que está en todo ser humano se puede controlar, se puede controlar. Pero hay otros sujetos, que es lo que yo quiero subrayar, que esa pulsión de muerte cuando se junta con la libido y causa lo que es el goce, ahí. El acto criminal está cantado y repetitivo. Y no se puede tampoco tratar. Es decir, porque es una falla en el programa, insisto. Ahí es una función que no está metida. Claro. Una psicoterapia en este tipo de sujetos es muy difícil porque no puedes introducir una función de control que no existe. No la puedes introducir con 45 años. Eso tiene que ser cuando tiene que ser. Y cuando no tiene que ser controlada desde fuera. Y cuando no se controla, la culpa es del sistema, que me ha hecho una máquina de matar, ¿no? Claro, probablemente o problema foi que non se detectou pois cando era un neno e estaba na escola, por exemplo. Empezaba a facer cousas extrañas, e non se lle puxo remedio ás súas pautas de educación, por exemplo, non? Empezó a consumir a los 12 años, ¿eh? A los 12 años empezó a consumir. Ahí ya estaba tratamiento con heroína y metadona, con 12 años. Claro, pero realmente ou é intratable, incontrolable, ineducable, que os hai, ou realmente non, aínda a pesar de que os 12 anos xa daba claras sinais de alarma, non foi o sistema, a familia, quen queira, pero ninguén foi capaz de reconducir ou atar ou limitar de algunha maneira as actitudes. E despois o que comentabas de a reincidencia. Eu estou de acordo, hai un dito árabe que a mí me gusta moito que di que o que pasa unha vez non ten por qué pasar dúas, pero o que pasa dúas, sen dúbida, pasará unha terceira, non? Pero claro, unha cousa é que roube carteiras ou que conduzca con catro copas, aínda que non pasara nada, que iso mete un risco e vai a prisión por iso, a que ande cunha pistola pegando tiros ao peito, non? Hai que distinguir tamén delitos porque as cousas non son todas iguais, e como todo é moi complexo, variable de un caso a outro, por eso a xustiza ao final analiza cada caso de forma independente. Pero si tu imagen narcisista, tu yo, está fundada en ser un hombre bien armado, si esa es tu imagen, si esa es tu identidad, ser un hombre bien armado, que como ha ido toda la vida, pues inmediatamente tiene que verse en el espejo del otro que le reconozca como un tipo bien armado. Si no lo reconoce, le pega un tiro como se la pegó a la víctima. Que no me dio, la víctima simplemente le recriminó que estaba orinando encima de las chicas. Que vuelvo a insistir, claro, que es un detalle muy significativo. Uns levan arma, outros van ao gimnasio, póñense moi grandes, outros levan un can destes perigosos, sí, que ademais os teñen moi fortes e tal, para ir marcando, digamos, territorio, ir transmitindo a idea de que son perigosos e tal, ¿no? Pero en este caso es un arma, ¿eh? Neste caso, Díxovos enseguida. Mar, ademais quero saber como se traballa cos presos como Luna Pereira dentro da cárcere, se hai tratamentos que funcionan ou non funcionan, un pouco había que deixaba tamén Luis de se hai presos que por moito que se traballe xa se ve que non hai resultado no traballo e que pasa logo con eles, pero deixaba a cifra José Luis no comezo do programa, o 31% dos criminais no noso país son reincidentes e a maioría consiguen reinsertarse despois do seu paso por prisión na sociedade. Pero esa cifra, 31, está aí tamén. Sabíamos que volvería a matar, era un dos titulares que víamos aí na fase final. Ibas falar, Mar, e xa enlazando co que imos engadindo tamén a esta mesa de reflexión e de debate tamén. Sí, bueno, eu quería resaltar dúas ideas que se saíron. Efectivamente, en este caso, unha das cousas que non funciona é o primeiro dos controles, que é o control informal, o control que debería ter a comunidade sobre a conducta dun neno ou, en este caso, xa dun adulto, non? E por iso ten que entrar en funcionamento, bueno, pois o control formal que en este caso exercen as forzas de seguridade. Pero logo tamén outro aspecto que me gustaría resaltar, cando se fala de reincidencia, teñamos en conta que moitas destas persoas que participan en programas dentro da prisión carecen en moitos casos de un apoio social. Cando temos unha persoa que está cumplindo condena, participa na prisión en algún tipo de programa, sobre todo de inserción laboral, porque para que realmente teñamos unha inserción social ten que haber unha inserción laboral, ten unha familia que o apoia en todo ese proceso e que o acompaña en todo ese proceso e que o espera cando acaba de cumprir a condena, é moito máis fácil que esa persoa evidentemente non volva a delinquir. Pero tamén temos o outro perfil, é dicir, persoas que non participan como deberían en programas dentro da institución e que tampouco teñen ningún apoio social, ni siquiera o apoio máis básico que podría ser o apoio familiar, comunidade básica de desenvolvemento de cada unha das persoas. Pero incluso tendo todas esas posibilidades, <coughs> hai outra engadida que, digamos, dificulta todavía máis a volta á sociedade. Hai un problema, digamos, pandémico de paro. O estigma do preso que sale de cumplir condena máis ou menos longa, aparte xa do problema da cualificación profesional, que sí é certo de que hai talleres e demais para aprender un oficio, pero, digamos, eso dificulta moito máis seriamente. De feito, vou a polemizar con Luis, pero <coughs> sobre o tema das culpas da sociedade, non? Voume ater ao texto que me pasáchedes para este debate, que é, digamos, a descripción que fan os funcionarios de Noruega respecto de cal é o éxito do seu tratamento. Se os tratamos como animais, soltaremos animais na rúa. É dicir, sí que é certo de que non temos todos que respostar de feitos criminais como este, pero sí é certo de que, digamos, a sociedade, digamos, ten algo que ver no control educacional, etcétera, etcétera, que, digamos, permite a creación de monstruos que despois acaban facendo o que fan. Que la sociedad tiene su responsabilidad en muchos casos sí, pero insisto, <laughs> hay casos en que la sociedad poco responsable es. De la reincidencia, al menos, ¿eh? Porque máis oportunidades non se pode dar, porque non hai posibilidade por máis oportunidades bueno, la historia de que eso cambie. La historia de este hombre no, o sea, no le han faltado. Non todos los presos no, claro que no, poden reinsertarse. Afortunadamente. Ou todos nas condicións precisas, sí. Isto xa é unha dúbida que podo plantexar. Eu, claro, cando un está enfermo, de algún xeito, ingresa nun hospital e recibe a alta, sí, cando se supón que recuperou a súa saúde. Sí, pero hai cando alguén ingresa en prisión, ten unha pena que vai vinculada ao delicto que cometeu. Sí. Pero a súa alta non depende <laughs> necesariamente bueno, pero, de estar pero hai preparado para regresar á sociedade. Pode ser máis tardía, máis pronta sí. ou nunca estar preparado para regresar. Pero hai enfermedades crónicas que requieren de un seguimiento regular. Pero, sin embargo, decía antes, Mar, claro, unha vez que acaba a pena, o sistema bórrase, pois nese sentido, non vai seguir. Non vai seguir, que pasa? Porque algunhas veces sairán presos de Teixeiro ou da Lama que quen estades a traballar con eles sabedes que hai moitas probabilidades de que os volvades a ver prontiño, non? Pero non hai mecanismos tampouco para vixialos de algún xeito. No, porque entonces teríamos que ter un sistema social, en este caso, bueno, pois dende os servicios sociales que responderán tamén a todo ese seguimento. Cal é o noso traballo? Bueno, pois dotar a estas personas de intentar que todos esos seus déficits desde o punto de vista educativo e dende o punto de vista social se veñan aminorados para que puedan enfrentarse dunha forma prosocial, con unha conduta prosocial á sociedade na que teñen que vivir. Uh -huh. É que non debemos esquecer que a sociedade non traballa de forma preventiva, entre comillas, no digamos, é dicir, non é a de vamos a obligar a someter a un tratamento porque ten un perfil determinado e polo tanto vamos a ter a esta persoa obrigada a acudir cada 15 días a un médico, a un tratamento, un psicoterapeuta o que sea, aínda que non fixera nunca nada xamais, non? Porque ten un perfil determinado. Non se actúa así e despois hai que ser conscientes de que o sistema castiga o que pasou, non o que podería ter pasado. Non? Entonces, se este mismo señor que leva un arma que non ten licencia para ela, intenta matar a alguén e dá 10 tiros, pero non lle alcanza con ningún, aínda que quixera matalo, probablemente leve menos pena que se está facendo o que non debe coa pistola se lle dispara e mata a alguén. Porque o resultado final é que un está morto e o outro non, aínda que a súa intención fora distinta non? O Código Penal di que será castigado coa pena de aquel que faga tal comportamento, que leva a cabo tal comportamento. De maneira que a función da pena, vamos a deixarnos de eufemismos, é o castigo. É a corrección dun comportamento inadecuado según os roles ou a legislación vixente nun momento determinado nun país determinado. O outro é, digamos, un desideratum. De feito, o Tribunal Constitucional non recoñece o amparo ante situacións de non reinserción. O que di é que a Constitución orienta ao legislador para que encamine a política penitenciaria de cara á reinserción. Pero eso non quita de que a función fundamental da pena sexa o castigo. De maneira que se castiga o que se fixo, non é o que se pode facer de futuro. Un criminólogo que nos finais dos anos 70, Martinson, chegou á conclusión de que no tratamento da delincuencia nada funcionaba, non? E que, polo tanto, efectivamente, a prisión o único que lle quedaba era ser punitiva, bueno, pois porque no tratamento. Logo se veu que o que se demostrou é que sí que hai programas de tratamento que sí funcionan, que sí son efectivos e moitas veces o que tamén nos deberíamos preguntar é a incapacidade que temos os profesionais que nos dedicamos a esto a buscar vías de tratamento, vías de solución para perfiles, bueno, pois incluso tan complexos como pode ser o deste caso, non? Pero eu me resisto a pensar que non se pueda traballar coa maior parte da población penitenciaria que temos, cerca de 60.000 persoas no sistema penitenciario español, incluído Cataluña, e que non podamos traballar con estas persoas, non? Yo estoy en minoría porque un excelente penalista y una educadora, yo soy freudiano y yo creo muy poco en el hombre, en el ser humano, en el sentido de que hay algo, estos restos que son ineducables del ser humano que se puedan educar. Y cuando esa pulsión está absolutamente desatada, sin ningún límite simbólico que la pare, esto es muy complicado. Ya Platón, antes que Freud y que muchos más, ya decía una frase muy bonita que dice que la diferencia entre los hombres buenos y los malos, dice, radica en que los primeros, los buenos, se limitan a imaginar lo que los otros pasan al acto. Esto es el ser humano. De todas formas, hai outro problema, supoño que estarás de acordo, hai un problema de medios. Sí. Que non fai senón reflexar a hipocresía, outra vez. Sí. É dicir, estamos moi preocupados, teóricamente, queda moi ben en tertulias de salón, en velar polos intereses dos nosos presos, pero non dedicamos un duro para que eso funcione. Claro. Porque hai voluntarios, hai xente como ela que se dedica a este tipo de, digamos, de traballos, non? De recuperación, pero hai unha burocracia tremenda e unha falta de medios absoluta. Unha falta de medios que é imputable a quen o é, a quen di que quere tutelar e recuperar, pero realmente non fai absolutamente nada para facelo, non? A ver, é que realmente Como así toda la vida. Dos 60.000 presos hai que ter en conta que só 1.000 son realmente delitos graves graves, co cal aquí ao final estamos falando destes 1.000, non dos 60.000, non? E que dentro deses 1.000, como é o caso de hoxe, claro, cometen un delito grave ou moi grave, están moitos anos en prisión, aínda que se lles reduza polo que sea. O tema do esforzo e o presuposto. Que posibilidades ten esa persoa que chegou aí, entre outras cousas, porque non tivo un apoio familiar, unha boa educación, probablemente foi un fracaso escolar, e xa fracasou, ten nula rede de apoio, que posibilidades ten cando sae de prisión despois de 15 anos de realmente crear unha vida normalizada e conseguir un traballo e unha casa e facer unha vida pois tranquila, porque pode incorporarse á sociedade. O modelo español. Digamos que importou cousas do modelo americano, por así decirlo, non? Achegouse un pouco ao sistema americano, o Tribunal do Xurado primeiro e agora o da PPR. E hai outros modelos en Europa. Comentaba antes José Luis un que imos traer tamén a esta mesa, que é o noruegués. Alguén pode pensar que se achega máis a Disneylandia, por así decirlo, ou por un, bueno, desexo de boas vontades. Alí funcionou parcialmente, no tempo que leva que se levou a cabo, e ten estas particularidades o modelo de Noruega. Ahora falamos PPR, España, tamén o modelo de Noruega, que é este. A principios dos 90 en Noruega puxeron o modelo penal coas patas pra riba. O obxectivo? Converter os criminais en bos veciños. Falamos dun país no que non existe a cadea perpetua e no que a pena máxima é de 21 anos. A prisión de Halden, a 120 quilómetros de Oslo, é o buque insignia do proxecto de rehabilitación noruegués. Un espazo no que as reixas non existen, nin tampouco os gardas. Hai 290 empregados para 258 presos, dos cales 190 son funcionarios de prisións. Todos os traballadores fórmanse rigorosamente e mestúranse cos reclusos constantemente. É a súa maneira de motivar os internos. Estes traballan a diario a súa formación en labores como a carpintería, a cociña ou a mecánica. Hai todo un micromundo paralelo ao real no que tamén liberan tensións con sesións de ioga. As celas en Halden son cuartos con baño propio, escritorio, televisor e frigorífico. E con vistas a un idílico bosque que hai ao seu redor. Os traballadores téñeno claro. Se os tratamos como animais, entón estaremos a soltar animais na rúa. En Halden, de feito, presumen de non lembrar ningún altercado violento dentro da prisión. É demasiado idílico o sistema noruegués? Alí reinciden o 20% dos presos. Como pode mellorar o sistema español, no que o 31% dos reclusos son reincidentes? Idílico ou non, restou un 5% máis ou menos de casos de reincidencia nos últimos anos, este modelo que arrancou en Noruega, claro, 290 traballadores para 258 reclusos, non está mal o ratio da prisión de Noruega, non sei se é comparable o que sucede nas prisións neste país, creo que non, non é moi comparable. A PPR necesaria, non necesaria, un modelo de solución para un control bueno, dos individuos que non poden ou se considera que non poden recuperarse en sociedade, unha cadena perpetua encuberta que non vén a solucionar absolutamente nada. Como vemos? Para min, non estou de acordo en que unha cadena perpetua, non? O feito de que sexa revisable traduce esperanza, non? Motivación e, polo tanto, entendo que posibilidade de reinserción para quen queira, non? Se a un lle dis que vai estar toda a súa vida encerrado, pois xa non ten nada que ganar nin que perder porque non vai facer nada máis, non? Se a un lle dis vai estar toda a vida encerrado, excepto que realmente ti queiras poñer da túa parte para reincorporarte, a mí me parece interesante, polo tanto, solucionamos o problema de que cando se acaba a pena aínda non teña completado o tratamento porque podemos alargalo todo o tempo necesario, se o desexa o preso, pode reincorporarse. Os presos teñen a percepción <coughs> de que unha vez que pasan da rúa para o establecimiento correspondente, o carceleiro tira as chaves e se olvida del. Si eu teño esa sensación, e desde logo teño moitas comunicacións de clientes que pasaron por ese trance, francamente non estou animado para facer absolutamente nada. Si ademais me din, xa veremos, vou a poñer un exemplo. Eu teño un cliente que, despois de un comportamento exemplar, <coughs> participación en todas as cuestións que lle plantexan, actividades de todo tipo, facer a carreira de Dereito en pouco máis de 2 anos, negativa sistemática do sistema a concederlle un permiso. Xuez de Vixilancia Penitenciaria concede permisos cada recurso que se plantexou. Van máis de 9, seguimos na mesma. Que confianza me merece a mí que alguén en estas circunstancias, digamos, vaya a velar. pola miña e polo meu interese e que vai a preocuparse de facerme unha revisión a futuro sin saber cando nin que condicións me van a pedir para poder plantexarse esa historia. Penso que é un caramelo para contentar a unha serie de xente que está moi alporizada e sedenta de sangue de aplicar a lei do talión, que non vai a conducir a nada, xa digo, non o veremos, dende logo eu non teño esperanza de chegar a ver un desenrolo no tempo deste tipo de situacións, pero non creo nela, son totalmente contrario a ela e digamos, me postulo como contrario á prisión permanente revisable, sobre todo por cuestións, digamos, de conveniencia política para arrastrar a unha serie de votos de xente que con todo dereito está indignada, pero que non ten capacidade legislativa. Non se pode recibir a pais de vítimas para, digamos, integrar comisións de legislación. E eso está ocurrindo en este país. A mí Agora te pregunto que fas cos presos reincidentes e que consideras que non poden regresar á sociedade. Aquí hubo casos de presos que están coa prisión permanente revisable, evidente que todavía non pasou o tempo para saber que van ser deles. Marcos Mirás, parricida de Oza, José Enrique Abuín, o Chicle, o asasino de Diana Quer, por exemplo. Ías falar, Luis. Hai algunos casos que eso tenía que estar muy controlado, en el sentido de que ese revisable tendría que depender de que eso que se revise de verdad, cuando haya sujetos con fallas como el que nos trae esta noche aquí. Porque si no, el discurso queda muy bonito. Pregúntaselo al padre de la víctima. Vaya tanta. Claro, ¿quién revisa, Mar? ¿Y cuándo revisa? ¿Y cómo revisa? Claro, el problema es cómo se articula eso. Que lo que dice José Luis tiene razón, claro, porque tiene su nombre perfectamente integrado, que hace su carrera, que tal, pero ¿es el sistema quien le niega el permiso o es esa jueza o juez concreto de vigilancia penitenciaria que no se lo da? O sea, es No, un fallo neste caso es al revés. Bueno, entendemos que os primeiros 20 ou 25 anos da pena teñen que cumplilos e a partir de aí se abre a opción de que se revise a súa liberdade por parte do sistema, non porque o pida o preso, non? Entendo que é así o modelo. En todo caso, aquí este país lle costa moito, digamos, facer reformas legislativas, sobre todo en materia de constitución, sobre certos aspectos concretos, non? Pero sobre isto habría que modificar tamén a Constitución. Si o mandato ao legislador é función da pena, reinserción e devolución á sociedade, con unha permanente revisable, que pa min sigue sendo unha cadea perpetua, non hai esa posibilidade. Sobre o tema, unha palabra, sobre o tema de Noruega, claro que é costoso, pero digamos, o Estado ten que asumir unha certa responsabilidade probablemente de non haber ataxado a tempo algún tipo de comportamentos ou de omisións desde a infancia que acaban dexenerando en este tipo de comportamentos, non? Dende logo, parece que ten que ver esas imaxes co que eu comentaba ao principio. A min me impoñen unha pena privativa de liberdade. Non me humillan meténdome nunha xaula, porque non vexo por que a xente ten que escandalizarse por ver ese tipo de establecimientos penitenciarios. Eu, bueno, eu coincido, Luis, coincido plenamente, non? Claro. Porque evidentemente a investigación e todos os modelos máis punitivos con noso o que nos levan a concluir é que ser máis punitivo non nos leva a un maior índice de reinserción social, non? E este modelo de Noruega que se vende, que se vende, bueno, pois como un modelo un pouco, vamos a chamarlle idílico, a sociedade noruega e a sociedade española non son iguales e cada a cárcel é un reflexo da sociedade na que vivimos, é dicir, a Teixeiro, Pereiro de Aguiar, a Lama, Monterroso son realmente un reflexo da sociedade na que vivimos e seguramente esa cárcel de Oslo pois sea un reflexo da sociedade noruega, non? En cualquier caso, agora mesmo eso parece un sistema pois extremo, non? Probablemente sexa o extremo, por eso é o exemplo que poñemos aquí. Quizáis non faga falta chegar ao extremo, pero xa sen entrar en cuestións así máis filosóficas, no? De canto vale a calidade de vida, canto vale vivir nunha sociedade na que non houbera delincuencia ou tal, realmente canto vale meter en prisión a ese 11% de xente que reincide? Porque eso implica policías, altercados que probablemente impliquen destrozos, indemnizacións, seguros. Un sistema xudicial, unhas prisións que volven e todo eso tamén costa un montón de cartos. Danos a terceiros, danos colaterais. Era a pregunta que eu ia deixar a Mar e a José Luis, que facer? Porque cando preguntábamos se todos os presos eran reinsertables, dicías que non. José Luis creo que coincidía. Que facer con esa porcentaxe de presos que non considerades que son reinsertables, especialmente coa parte deses presos, por así consideralos, violentos, que teñen delitos de sangue ou que potencialmente podan ser máis perigosos? Tamén hai delitos e delitos, evidentemente. E que facer con eles, se a PPR, evidentemente, como defendedes, non é a solución? Bueno, probablemente permitir que o traballo remate. O que se empeza na prisión, por exemplo, estas, digamos, libertades condicionais que conceden os tribunais en caso de drogadicción sometidos ao, digamos que a condición de que se sometan a un tratamento de rehabilitación, si a mí me fan, digamos, depender esa liberación da pena de prisión de un tratamento completo hasta a curación, penso que sería unha maneira sin necesidade de acudir a ese tipo de modificacións legislativas. Bueno, eu coincido plenamente co que acaba de comentarse, non? E tamén con un aspecto que antes comentaba Alberto, que comentou así moi, moi, moi de pasada, que era xustamente que o noso sistema incide moito no que se denomina a prevención terciaria, é dicir, cando xa temos o problema enriba e polo tanto a solución, bueno, pois é moito máis complexa, é moito menos na prevención primaria, no? Que, bueno, pois levaría a que estas personas non desarrollaran unha carreira delictiva ou na secundaria. Pero coincido en que efectivamente, bueno, pois evidentemente non todos os programas e non todos os dispositivos que temos dentro do sistema penitenciario español sirven para todo os perfiles de delincuentes que temos, pero sí efectivamente a nosa legislación, fora do que é a Lei Orgánica General Penitenciaria, o Reglamento Penitenciario, debería permitir que, bueno, pois con estas personas que teñen perfiles moito máis complexos, pois se pudera seguir un tratamento de tal forma que non todo rematara coa privación de liberdade, un pouco que comentábamos desde o principio. Bueno, estamos de acordo en moitas das cousas. Para min o máis importante da prisión permanente revisable, que non é a panacea en absoluto, que efectivamente loita un pouco contra a idea da reinserción, que lexislar é gratis, pero despois hai que poñer os medios para que pois, a prisión permanente revisable sexa verdadeiramente revisable e funcione, soluciona o problema do final da pena cando a persoa non se somete a un tratamento, non logrou resolver o seu problema. Por esa parte me parece interesante. O resto, bueno, ten que funcionar axeitadamente para que sexa verdadeiramente efectivo para a sociedade, que ao final é do que falamos. Un titular, Luis. No, yo estoy de acuerdo con todo lo que dice, pero ¿qué hacemos con los que no son reinsertables? Non me lo han contestado. Prisión permanente revisable, cando se revisa, se non realmente... Se lo pregunto al abogado y a la educadora. Sí, no, preguntei eu tamén. O dixemos os dous. Pero Sí. Con los que no son reinsertables. Sí, rematar o traballo. Claro. E rematar o traballo consiste en... E entonces a permanente revisable que os vamos a ter hasta que sean octogenarios e entonces o nivel, a probabilidade de delito que disminuye ca idade, pois evidentemente Entonces, que facemos? Pero colisiona co que dicíamos antes de que o sistema, unha vez que a pena está cumplida, non pode incidir pero eso sí pode no ser, individuo. Pero eso pode ser, digamos, obxecto de modificación legislativa. Sí. Pero non ata o grado de chegar a esa solución. Entón, volvendo ao principio, Luna Pereira tería que estar vigilado de algún xeito. No, controles que Hai que traballar. Controlado de algún xeito, porque estaba claro que non estaba reinsertado socialmente. Baixo esa proposta que José Luis e Mar fan, de control máis alá do control carcelario, penitenciario. Hai que facer unha reforma, evidentemente, ahora pagas o que debes e cumples. Sería, si estás disposto a someterte a continuar co traballo iniciado na prisión, se fai depender, incluso se pode facer unha suspensión temporal, de dicir, tes 5 anos de condena, levas 2 cumpridos, paro aquí, te sometes, si non sigues o tratamento e non pos na túa conta o que realmente se te está pedindo a cambio desa benevolencia da sociedade, entonces cumplirás o que che quedaba por... Pero eso non E cando cumplas? En el caso... Se segue sen... Probablemente eso fora un acicate para moita xente de decir, vou a pensar a próxima vez. Evidentemente hai xente que, digamos, non vai a parar, pero eso é, digamos, simbólico, sí, numéricamente. Pero no caso desta noite se le ofreceu esa posibilidade. Se le excarcelou coa condición de que seguira un tratamento. E non foi. E ninguén se acadou que este hombre bueno, non estaba facendo o tratamento. Eso supuxo a volta outra vez. Pero non cumpriches, volves sí, o que pasa que Daniel Beltrán quedou polo camiño. Pero este hombre, a la víctima, es de su barrio. Muchas de las prisiones que tiene es por atracar gasolineras y pegar tiros en su barrio, en su territorio. O sea, este era el sheriff del territorio. A mí eso me parece también terrible, porque si este hombre sale, se va a su barrio. Sí. Y la gente de su barrio, pues. Es un indicio de que non quere reinsertarse e non quere cambiar o seu hábito. A xente do seu barrio non fai nada cando vai facendo ostentación da pistola despois de haber matado a esta persoa. Quero decir, parece que hai unha retroalimentación, hai un individuo que quere ser, volvo a utilizar o termo de antes, o macho alfa do barrio ou da prisión no seu momento, e por tanto, digamos, faise temer hasta o punto, polo que comentabas, de que nadie reaccionou a esa ostentación. Toda a tarde, estuvo toda a tarde. Moi interesante, eh? Incluso no cinema, claro, falando daquilo das máquinas do mal, que decía o propio Luna Pereira, veía aquela obra maestra de Kubrick, a Laranxa mecánica, non? A ver que nos trae hoxe Miguel Anxo Fernández nesas olladas ao espanto, cine e series tamén, hoxe falando precisamente pois de presos reinsertables ou non reinsertables, da xusticia e tamén en parte da semilla do ben e do mal. As películas, toda a que é a temática penitenciaria é moi querida ao cine, non? Porque primeiro unha cadea é un espazo pechado, reducido, en donde ocorren cousas, un microcosmos. Pero por outra parte está o sistema penitenciario. O sistema penitenciario como tal mete a un cidadán acusado dun delito nunha cadea para que cumpla condena, se é cadena perpetua obviamente vai no ter complicado, pero tamén para que se reinserte. É dicir, aproveitar esa estadía na prisión para convertilo nun cidadán de ben. Eso é o que di o tópico. E hai unha película que é neste sentido tamén mítica, que é Cadena Perpetua, de Frank Darabont, con Tim Robbins e Morgan Freeman. Le condeno a cumplir dos cadenas perpetuas consecutivas, una por cada una de sus víctimas. Que se cumpla. Tim Robbins é un cidadán que ingresa na prisión acusado do asasinato da súa muller, cumple condena, e Morgan Freeman é un home que xa leva tempo na cadea e é quen controla de algunha forma todo o sistema de corruptelas non é violento, pero todo o sistema de corruptelas da prisión. Robbins di que el é inocente, empeza asumindo a necesidade de traballar pola suposta reinserción para conseguir reducción de penas e, sobre todo, privilexios. Mentres que aí faise amigo de Morgan Freeman e establécese unha complicidade. A chegada dun recluso á prisión dille a Tim Robbins, a personaxe de Robbins, que el non é o asasino é outro. E entón é cando el cambia, de algunha forma, o seu chip e esa suposta falsa reinserción que quería iniciar a vai a convertir nunha obsesión por fugarse. E esa obsesión, evidentemente, acabará cumplindo. E nesa forma, el reinsértase á súa maneira saíndo fora, porque é un cidadán inocente, e logo, ao final, ao cabo dun tempo, Morgan Freeman tamén o vai acompañar. Outra película tamén mítica, de John Frankenheimer, é El hombre de Alcatraz, con Burt Lancaster, memorable. Marcou a moitas xeracións. Burt Lancaster é un presidiario que, estando un pouco no patio da cadea, atopa un pasariño ferido. O leva, o coida e a partir de aí se convirte nun especialista ornitólogo. A moralexa da película vén a ser esta. Este home reinsértase, este home vai ser un home feliz gracias xustamente ao seu coñecemento dos paxaros, porque de algunha forma o nutriu espiritualmente durante a súa estadía na prisión. Logo hai outra película que tamén lle dá un xiro á temática esta da reinserción, que é Rififi, de Jules Dassin. Jules Dassin é un director estadounidense, era da lista dos 10 de McCarthy, represaliado, tuvo que abandonar os Estados Unidos, tuvo que deixalos e veuse para Francia. Alí estableceuse. En esta película, Rififi é un thriller á americana, pero de inequívoco sabor francés. Un convicto, unha persoa que cumple condena, deixa a cadea ao cabo de 5 anos convencido de que se quere reinsertar, de que é un home novo. Pero, de algunha forma, as cousas tórcenselle. Unha muller fatal se cruza por o medio, de maneira que el volve delinquir. Pero ese espírito de reinserción permanece nel. De maneira que hacia o final da película el vainos aliviar a sociedade dunha serie de persoaxes todos enfermizos e mala xente, e ao mesmo tempo el vai buscar a súa propia redención, que non é outra que a morte. O noso tempo non ten PPR, finito como as maioría das penas que se impón no noso país, chega ao fin. Esperemos que pagara a pena dentro dese doble sentido da palabra a conversa e a reflexión que hoxe mantivemos con José Luis Gutiérrez Aranguren, abogado. Moitas grazas pola participación, Gracias, pola reflexión hoxe con nós, Luis Ferrer, psiquiatra, Luis Graciñas tamén por acompañarnos. Alberto Fernández Liste, médico forense do IMELGA. Alberto, moitas gracias. Gracias a vos por terme invitado. Tamén por acompañarnos unha vez máis. Mar Lorenzo, doutora en Pedagoxía, investigadora, foi asesora da UNED en na prisión de Teixeiro hoxe que falábamos precisamente de reinserción. Mar, moitas grazas por estar. Moitas gracias a vos pola Moi amable, invitación. gracias pola reflexión. Estaremos máis ou menos de acordo co que aquí se dixo, pero seguro que para pensar un rato sí que nos dá. Seguimos o noso camiño, seguimos traballando tamén para ofrecervos unha nova edición xa de seguido na Mente do Asesino, con un novo caso e con outra mesa de análise. Aquí, grazas aos compañeros que fixeron posible esta edición, e vémonos cedo.